Xunta de Galicia, Concello da Rúa, Consello Regulador, Ruta do Viño. Bueno, hoxe estamos inaugurando, entre comillas, este novo espacio, esta nova sala de cata que está enmarcada dentro do espacio das Pinguelas, que, bueno, unha zona de covas do Concello da Rúa, pois que é unha joya. É unha joya porque a nivel arquitectónico utiliza os elementos, cada unha das covas, os elementos da zona, como é o canto rodado dos ríos, o castaño, a pizarra, e que marca dentro da tradición de facer viño en Valdeorras. Bueno, a tendencia na elaboración de viños é cada vez volver o esencial, a esencia, o principio. E isto é, pois, un paso máis dentro da bodega Joaquín Rebolledo para volver a eso, o esencial, que a sencillez, o principio,